Ola a todos, son Lía Reguenga Nogueiras, de terceiro C, e hoxe vou explicar algunhas cousas sobre o oído. Neste vídeo falarei das partes deste órgano, enfermidades comúns e algúns consellos para mantelo en perfecto estado. Empezarei polas partes do oído. O pabillón auditivo, cartilaxe que ten forma de embude para recoller o son. Conduto auditivo externo, contén glándulas que producen cerume. Tímpano, membrana elástica que vibra cas ondas sonoras. Cadea dos siños, vibra para transmitir o estímulo ao caracol. Caracol ou cóclea, no seu interior encóntrase a endolinfa, fluido que fai chegar as vibracións ata as células ciliadas, mecanorreceptores que converten as vibracións en impulsos nerviosos. Nervio auditivo, conduce os impulsos nerviosos ata o cerebro. Trompa de Eustaquio, comunica coa farinxe e compensa a presión en ambos oídos. E por último, as canles semicirculares, o urtículo e o sáculo. No seu interior tamén se encontra a endolinfa e as células ciliadas para proporcionar información sobre a postura e o movemento. Agora pasarei ás enfermidades máis comúns. Otite, infección do oído, medio, externo ou interno. Os síntomas son febre, dor de oído e tinnitus. Xordeira, perda total ou parcial da audición e pode estar provocada por causas xenéticas ou como consecuencia de lesións no oído interno. Síndrome de Meniere, trastorno do oído interno, provoca vértixe, perda de audición e tinnitus. Para manter o oído en bo estado, recoméndase moderar o volume dos cascos, evitar ruidos molestos, non introducir bastonciños, xa que introduce a cera máis dentro, e acudir a un especialista se é necesaria unha limpeza profunda. Isto sería todo. Adeus!